Ola, moi boas a todos, xentuza, que andades, eu estou aquí seguindo un día máis coa serie de Cities Skylines de Nova Quintals. Neste episodio, bueno, hai cousiñas que facer. Primeiro, se lembrades ben, mercáramos esta parcela para construir unha nova entrada á cidade, xa que esta de aquí está basicamente colapsada, o sea, funciona, pero está colapsada. Outro punto que podemos facer hoxe é solucionar isto. A verdade, fixémolo no último episodio e véndono agora non me convence nada, non me convence nada. Isto penso que me sobra, aínda podemos aproveitar un par de círculos máis desta rotonda. E, e bueno, é iso. Imos ver, vamos a comenzar con isto. Aínda non vamos a poñernos a facer o tren. Eso pasará cando demos o salto para aquí. Pero bueno, xa tiñamos esta entrada que penso que mínimamente funciona ben. Onde era aquí? Entran sobre todo, parece que camións, non? Camións e vehículos privados. Porque vai dar aquí. Pero vale, temos que facer outra entrada. Unha entrada aquí, non? Unha rotonda penso que pode vir aquí. Para que veñan de aquí, salgan para aquí. Temos de aquí unha saída para meterse na rotonda tamén. E de aquí, todo por aquí, taca, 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 ata aquí. Conectando aquí. E xa podemos pechar este perímetro. Se non, outra é construir unha como esta. O mismiño que aquí, aquí. E así xa non serviría despois para tal. Non, non é mala tampouco, pero tendríamos que desfacer estas vías de tren. Pum. Vale, hai moita pendiente, non? Ai, o da pendiente vai ser un lastre. Vai ser un auténtico lastre da pendiente. Vale, polo que o primeiro que vamos ter que facer é terraformar isto. Vamos construir unha terraza aquí para construir, pois iso, unha rotonda. Vamos a darlle mellor co pincel grande. Vale, vou aumentar tamén por aquí. Ok, vamos a suavizalo. Ben, imos ver se aquí nos entra algo. Vale, entra esta cativa. A ver, e con esta damos arranxado. Vale, quero que sexa así, na autopista. Non, autopista, por favor. Ben, estupendo.
Agora ten que haber unha entrada para aquí. Eu penso que non nos vai deixar. Non me gusta como queda. Vamos a transformar isto un pouco máis. Vale. A ver si así enchufa. Vale, y sí enchufa. E agora precisamos outra que sexa unha saída. Estupendo. Vale, ahora que estou pensando, eh, claro que si non debería quedar moi alto isto, que facelo así, como que medio paleiro, ¿no? No, esto non vai a dar nin de coña. Bueno, pois hai que desfacer isto. Imos ver se de aquí cuadra ben, se non hai que volver a poñer outra. Ui, que cousa máis fea, non? Vale. Algo grande demais, pode, pero espero que funcional. De feito, vou tirar isto.
Porque por aquí vai vir unha avenida. Vale, e agora temos que conectar isto. E ainda nos dá aquí para facer outra rotonda. Vale. E agora a esperar. Agora temos que pôr o tren. Que non podo poñelo se non teño unha vía de tren. Vale, imos poñer un pouco os de edificios mentras tanto, mentre se van actualizando isto. Precisamos tendas. Aquí está desaparecendo a mancha, o sea que creamos unha moito máis grande, pero esta está desaparecendo. Uf, canto tráfico me mete isto na cidade. Aquí van vir casiñas pequenas. Vale, imos a por tendas. Vai falta máis industria. Vamos facer crecer isto. Que dá para aquí a outra rotonda. Zona industrial, obviamente. Vale, e agora mentras se actualiza isto, parece que entran os primeiros coches por aquí. Estupendo, hai semáforos, non ten que haber semáforos aquí. Vale, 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 parece que entran os primeiros coches. Un 80% está ben. Non é o mellor do mundo, pero está ben. Lixo, podemos pôr unha de lixo aquí.
que queda das aforas. Non vai molestar a cidade en sí. Vale. Aquí non sei... Aquí vamos a por cementerios, ¿no? Como imos... Parece que vayamos mal aínda. Bueno, antes de poñer a facer outra rotonda vamos a solucionar isto que me parece feísimo. Isto sóbrame. E isto está torcido, polo que tamén me sobra. Non xunta por... porque queda xusto aí. O sea... Ou sexa... Perdoado o castelanismo. Vale, vamos a ter que tirar moito máis. Ao final esta vai ser a rotonda máis grande de todas.
Vale. Vamos asfaltar todo isto. Como que? Esta xente nunca foi a Vigo. Esta xente nunca foi a Vigo. Vale. Vamos por isto aquí. Facemos unha grande aquí. E listo. Isto pode quedar como un parque. Aquí está a xerar tráfico, pero normal tamén. 28, vale, que pasan cousas. Cousas malas. Vale, parece que aquí sí que hai tráfico, eh? Percorrendo isto, o cal me congratula moito. De feito, podemos aproveitar por aquí zona industrial grande. O digo, comercial. Quede preto desta entrada, de saída. Vale, isto que eran? Oficinas. Vale, aquí imos por uns destos. Ok. E aquí temos que seguir crecendo. Están xa as casas aquí? Sí. Ya apareceron aquí casas. Nada, vamos a seguir poniendo aquí edificios. E oficinas, que precisamos moitas. Como imos de servizos? Universidade, vamos xustos, aquí non temos nada de universidade. O mellor non era mala por isto, un edificio que me gusta moito. Pilla todo isto. Bueno, por aquí. Ah, queda demasiado fundido. Queda demasiado fundido.
aquí fixéramos un parqueciño, isto mellor poñelo aquí en fronte, como sería. Vale, aquí en fronte tamén pilla todo, toda a rotonda. Non é mala, ímolo por aquí mellor. Podemos por aquí unha parking. Ai, que rabia cando pasan estas cousas. Este edificio gustame moito, a verdade. Universidade así moderna tamén. Ben, imos porlle... Si me deixa o autoconstructor este. Vale, non me gusta. Vale. Poderíamos por isto mellor algún edificio especial por aquí. Nada, queda moi fundido. É mellor poñelo aquí. Disgústame menos.
Vale. ¿Qué tal imos do resto de servicios? Institutos fatal. Fatal, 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 fatal. Este é un que me parece chulo. Aquí non temos instituto. De colexios ximos guai. Mas este está chulo. Simple, ¿no? Sin máis. Olle unha conexión por aquí atrás. Desculpade, que me morro da tos. Esta zona vai ter así árboles grandes. Ata aí. Mm, Plaza Amanecer. Casi mellor, non? Van a ter que reciclar. Prohibido fumar. Sí. Ok. Vale. Íbamos a por algún edificio destas, ¿no? Plaza de difuntos. Parque oficial. Que pasa coa electricidade? Estamos xustos de electricidade. Estamos xustos de electricidade. Vale, vale, irándote. Vale, pois é momento de construir a central nuclear, entón. A central nuclear... Tiene que estar aquí, claro. Dios, que problema temos aquí, eh. Vale, vamos precisar unha destas máis. Que a xente caga como se non houvese mañán.
Ok, imos a darlle un pouco de velocidade. Estamos no ano 2039. E estamos perdendo moitos cartos. Porque estamos a apertar dos cartos. Pa, pa, pam. Todo literalmente poñelo mínimo. Sí, pues nada, vamos a tirar así. Nada, demasiado alto.
Vale, no sé cuánto tiempo le vamos. Bueno, ainda podemos darlle un rato máis. Esto, bueno, algún coche parece que entra, pero non é o efecto desexado, a verdade. Esperaba que entrase moitos máis. Non podemos ir creando o esquema. Non pode ser tampouco demasiado amplio. Non sei canto fixen. 720, 760 casi. Ok, que pasa aquí? Traballadores formados. Non sei que queren que lles diga. Aquí, esto, menudo galo. Tiña. Uy, no.
Hai que ir poñendo máis rutas de autobús. Hasta na Laxe son moitos autobuses. Vou baixar a 7. Baixou, a afluencia. Tamén porque aquí subiu moito esta calé. A verdade é que conecta todas, ¿no? É que son bastantes, casi 1000 persoas a semana. Ui, que mal imos co tráfico. Que mal imos co tráfico, por favor, señor. Parece que hai un campeonato de algo aquí. Do millor non viña mal porlle aquí. Estou pensando neste campo de fútbol. Vale, aquí haberá que porlle uns camiños que conecten isto con isto.
Perfecto. De feito isto sobra. Será que os traballadores formados veñen todos para aquí? Pode ser, pode ser. A quedáramos con isto a mitade. Que me despisto eu solo. Al final este tampouco viña mal aquí. Pero bueno, que ya toparemos espacio. Iremos crecendo tamén cara aquí. No seu momento, e pode vir para aquí, sin ningún problema. Vale, imos a darlle voltas a isto. E xa podemos ir deixándolo por aquí. Ai, merda isto, por favor.
Pam, pam, pam. Vamos a probar que tal funciona isto así, aínda que non me convence moito. Mas estás empregando para sair, o cal non me disgusta de todo. Feito acabamos de aumentar. Está guai. Vale. Y esto va a ser todo isto. Zona de Ence. Estaba pensando en pillarme algún DLC para o xogo, pero que hai tantos que non sei ni cal pillar, sabes? O que me refiro. O Industries, o non sei que, o de transportes. A ver, un tranvía, a verdade, que viña super guai. Así todo en línea. Viña fantástico. Pero bueno, comentádeme se botades en falta algún. Aproveitade que están agora as rebaixas de Steam. Que logo van a dar polo cu, a que marque un. Vale, e electricidade.
Ben, ben. Non vai quedar un pouco torcido, pero, en fin, non é excesivamente preocupante tampouco. Vale, cortei de novo a luz. Vale, sí empeza a ser algo caótico, a cidade. A zona de oficinas está chula. Aquí tamén puxose chulo. Lo do Banco Pastor. Aquí imos crecendo pouco a pouco. Isto era ópera, ¿no? Tamén. Novo estadio de fútbol. Bueno, estes episodios atrás foi moito de bueno, pois de decoración, non? Foi moito de decoración e este está sendo máis, non, para compensar un pouco, máis construcción, máis crecemento. Está ben, está ben. Pode que o seguinte sexa máis tamén construcción. Hostia, non me lembraba da piscina esta, a que movela non me gusta aquí. Pero si, ahora máis de decoración, hai que rematar este parque que puxemos este palacio. Non me lembro como se chamaba. Eh, nada, hai que porlle algo así, de estilo. Hai que decorar tamén isto. Aquí non sei aínda que imos facer, Pode que faga como unha pequena zona de oficinas aquí, para conseguir máis rascacielos. E outra por aquí. Pero bueno, irémoslo vendo. Eh, parece que máis ou menos se emprega isto, pero bueno, espero que construindo isto, esta nova zona, pois se emprega máis. De feito, está entrando moita xente por aquí. Pero bueno, por min, mellor. Canto máis xente consigamos sacar daqui, mellor que mellor. De feito, penso que xa vai máis fluido. Ou seja, xa non hai tanta cola que se fai aquí. Porque antes eran varios carrilos que estaban aquí ocupados e ahora xa é este central. Pero bueno, o dito, xente, espero que vos este gustando as series. Se é así, dadelle like, compartide, nada, mantedevos vivos para ver o seguinte episodio. Adeus.